Continuamos con este Vigo Debate falando da literatura en galego. Quedámonos, xusto antes da publicidade, comentando a situación das librerías tradicionais frente a esas grandes plataformas de distribución que pasan por un momento delicado non as plataformas, senón as librerías tradicionais que cada vez temos menos, por exemplo, na nosa cidade en Vigo. Tocaballe falar agora a Fran sobre este asunto. Sí, a verdade é que son un gran defensor das librerías, non? E sobre todo das librerías independentes, non? Que son non só o lugar de proximidade onde podemos comprar libros, pero onde podemos asesorar, onde podemos socializar en torno ao libro con outras persoas que acuden habitualmente á librería, sino que ademais temos ese libreiro ou libreira amigo que nos aconsella, que sabe o que nos pode gustar e que nos recomenda, non? Iso me parece fundamental, non? E comprar no barrio, ademais, é fomentar o propio barrio, é fomentar a nosa propia riqueza, non? Iso me parece algo moi importante, pero que ademais as librerías son o garante do noso ecosistema, é dicir, cando digo ecosistema refírome ao noso ecosistema cultural. As librerías están facendo que poidamos atopar aquelas cosas que realmente nos interesa ler, non? Porque son moito máis diversas, son moito máis plurais e, polo tanto, garanten muitísimo máis a diversidade e a tipoloxía dos libros que existen no mercado, non? Eso é outro tema tamén moi relevante, non? É dicir, as grandes plataformas van máis ao libro máis comercial, non? Fan unha aposta moito máis clara polo libro máis comercial e, polo tanto, as librerías garanten esa diversidade cultural que o libro debe ter sempre, ese perfil de pluralidade que o libro nos imprime como sociedade, non? E ao mesmo tempo estou de acordo co que decía Francisco Castro, e a mí me parece unha terrible tristeza o que sucede en Vigo coas librerías, non? É dicir, frente a Coruña, que é unha cidade na que sí que xurden novas librerías, hai unha vida relevante ao redor das librerías. En Vigo, sen embargo, as librerías pechan, teñen muitísimas dificultades, pasano mal, bueno, hai un nivel de librerías escasísimo para a poboación que somos, non? E algo que resulta moi pouco comprensible. Aquí tamén entran en xogo as políticas culturais, non? É dicir, eu sempre, desde hai moito tempo, máis que reclamar apoios institucionais para a edición, reclamo apoios institucionais para as librerías, non? Me parece moi relevante, é dicir, para nós que as librerías vayan ben e que nós vayamos ben, é dicir, porque teremos un soporte. Nós, si publicamos libros, pero en Vigo non hai onde se poidan visualizar, onde non hai escaparates onde a xente os poida ver, onde a xente poida acudir a compralos, a follealos, malamente non temos expositores, non temos onde lanzalos, non? Por lo tanto, para nós é fundamental que haxa librerías, que existan librerías, non? Coincidindo coa Feira do Libro da Coruña, o ano pasado, o Concello da Coruña puxo en marcha unha serie de bonos polos que se bonificaba a compra dos libros para os clientes das librerías, non? E foi algo moi exitoso porque se podían comprar libros a prezo muitísimo máis reducido, non? E esa é unha estrategia que se podía poñer en marcha en Vigo, que nunca se puxo en marcha, non? É dicir, poñer en marcha mecanismos dese tipo que habiliten moitas máis posibilidades para as librerías nun momento en que en Vigo están nunha auténtica situación de emerxencia, non? É dicir, efectivamente en Vigo pechan as librerías, non abren, frente a Coruña na que están abrindo librerías novas, non? E non acabo de entender eu esta situación, é dicir, non entendo por que se produce, pero é moi preocupante. Creo que desde as institucións hai que poñerlle remedio, non? Dicir, porque ademais temos que lembrar que o mapa cultural dunha cidade é riqueza para a propia cidade, non? E non só riqueza polo que produce, sino riqueza tamén pola imaxe que esa cidade exporta, porque a partir de aí se poden crear referentes culturais, se poden crear circuitos literarios, se poden referenciar nos medios, poden conseguirse locais que sexan un referente para visitantes, etcétera, etcétera, non? É dicir, creo que non ver eso é unha miopía importante, non? É dicir, a cultura é unha importante fonte de ingresos, unha importante fonte de recursos e ao mesmo tempo é un importantísimo referente para o exterior, non? Manrique? Sí, eu creo que as librerías xa estaban nunha situación bastante crítica antes de que empezase todo isto,
Estábamos vendo constantemente ese goteo de librerías máis grandes, máis pequenas, que ian pechando en distintos lugares, e cando estoupou todo isto da pandemia, digamos que foi o golpe definitivo. Creo que as librerías están nunha situación crítica, e que calquera sociedade sana debería buscar a maneira de rescatalas, como sexa, non sei se con axudas institucionais, privadas ou como sexa, pero de alguma maneira algo hai que facer para rescatar as librerías, porque creo que un dos baluartes fundamentais, como decía Francisco Castro, da vida dun barrio, dun pobo, da calidade dunha cidade, etc. De todas maneiras, quería apuntar algo que reafirmar, digamos, algo que dixo tamén Fran Alonso, que é o da riqueza da cultura. Creo que é importante que todos entendamos que cando apoiamos a cultura, cando gastamos un só euro en cultura, non o estamos gastando, estamos invertindo. Ese euro, de alguma maneira, vai regresar a nós tanto en riqueza económica como en riqueza, se queres chamarlle así, máis espiritual ou como queiras velo. Pero o retorno da cultura é sempre bastante maior que calquera ingreso, calquera gasto que se poida facer. Apoiar a cultura e apoiar a identidade dun pobo, e apoiar o comercio, e apoiar a sociedade en sí, unha sociedade que quere crecer e que quere crecer con garantías dunha mínima convivencia xa, ten que facelo a través da cultura, tamén a través da economía, por suposto, pero sen esquecer nunca o valor que ten a cultura para poder acadar todas esas metas. Dicía na súa primeira intervención Francisco Castro que aumentaron, eso que din os estudos, os índices de lectura da mocidade, pero a pregunta que me fago é que lecturas fan a mocidade? Porque o que se di normalmente, o que tamén se ten estudado, é que o que máis leen agora os xóvenes son os libros que sacan os youtubers ou influencers, iso por un lado, e por outro os cómics. Entendo que, polo tanto, non estarán lendo moitos libros en galego. Que percibides vos dende as editoriais, tamén Manrique como escritor, que tamén coñecer a xente xoven? Que pasa con eles? Temos aí un problema, un nicho de mercado sen explotar, e quizáis nesas primeiras idades tan tempranas nas que comeza unha a medrar, e onde teñe que estar o caladeiro de xente que acostumemos a ler en galego, porque se non leen en galego, o mellor non, cando cheguen á idade adulta, pois xa non queren ler este tipo de lecturas. É un tema sei que é delicado, complicado. Como vedes vos a este respecto, e tamén que información tedes dende as vosas editoriais a este respecto? Bueno, ese é un tema complicado, non, un tema complicadísimo. Un asunto, ademais, no que nos xogamos, en efecto, moito a hora de solucionalo ben ou mal. En primeiro lugar, diría que hai un mantra que se repite, que é que a mocidade non lee. E é un mantra falso. Volvo a citar o estudio da Federación de Gremios de Editores de España, onde aí se deixa bastante claro que a mocidade sí que lee. Non falamos só da lectura por prescripción educativa, porque lles obrigan, digamos, senón que cada ano constátase que medra o número de títulos, o número de horas que lle dedican a lectura, e a lectura en papel, ademais. Así que, bueno, creo que tamén temos que ser conscientes de que o mellor estamos repetindo ideas que non son de todo certas, non? Outra cousa, dende logo, bueno, e non é certo, dende logo, que o que lean son os libros dos youtubers. Obviamente, hai libros que se fabrican desde determinados grupos editoriais destas persoas que teñen tantísimos seguidores, que son fenómenos de vendas, pero dende logo que a gran masa lectora da rapazada non está lendo iso. Está lendo, sobre todo, as grandes sagas, non? É o que máis lles engancha, digamos así. Leen de todo e de unha maneira moi variada. No caso concreto da lectura en galego, a cousa non é tan sinxela. O sistema editorial galego ten, dende o meu punto de vista, unha eiva que ten que ver coa dependencia que temos do sistema educativo. E a eiva ten que ver co feito de que moita rapazada
que lee os libros pois, de Leicia Costas, que publica Xerais, ou as obras de teatro que lle temos publicada en Galaxia a Manrique Fernández, ou calquera outra autora ou autor, e que son moi prescritos no sistema educativo, e que, polo tanto, conseguimos cifras de vendas nada despreciables. O asunto está en que pasa con toda esa rapazada cando deixa de ser rapazada que responde á prescripción, ou dito de outra maneira, que pasa se despois non terminan sendo lectores, non? Non todos terminan sendo lectores, e dentro dos que son lectores, non todos, para a nosa pouca fortuna, o son ademais en galego. Isto nos conecta co que antes Fran estaba dicindo, e que eu suscribo, esas políticas públicas que ten que haber de apoio ás librerías, e eu agora engado aquí de promoción de verdade da lectura. Eu voto en falta políticas serias de promoción da lectura. Creo, sinceramente, que as editoriais estamos facendo máis pola promoción da lectura que as institucións, que moitas veces o que fan é o 23 de abril, día do libro, é pagar carísimos anuncios nos xornais en papel, onde nos din eso de un libro, un tesouro, ou ler nos fai máis libres, ese tipo de cousas que claro que aplaudimos, non? Como non as vamos a aplaudir? Pero eu preferiría que de verdade se investise en recursos en conseguir que as familias tivesen fácil o acceso ao libro, que se investise de verdade en conseguir lectoras e lectores, porque volvemos a de antes. Unha sociedade é mellor se ten lectores e lectoras, non? Creo que os que vivimos no mundo do libro galego e que vivimos do libro galego temos aí unha batalla importantísima que dar, pero a miña sensación é que a estamos a dar un pouco en soidade, un pouco botados o monte sen o respaldo que deberíamos. Sí, eu comparto a visión, ademais de que desde a mocidade se lee de forma moi diversa, non? Eu creo que hai moitos tipos de lectores e, indubidablemente, desde hai anos os índices de lectura van aumentando, non? Van aumentando pouco a pouco, pero desde logo van aumentando. Entre outras cosas, porque non se concibe a sociedade actual sen a lectura, é dicir, a lectura hoxe é unha ferramenta imprescindible, non? E, polo tanto, é necesario ler para calquera cousa, é necesario ler para mandar un WhatsApp ou é necesario ler para instalar un aparello eléctrico, pois hai que ler o manual de instruccións, non? É dicir, evidentemente non é o tipo de lectura a que nos referimos, pero é lectura, é dicir, é unha lectura instrumental, non? E tamén é relevante. E iso tamén pon en valor a outra lectura, é dicir, a lectura literaria, non? A lectura que nos aporta pois unha formación e un punto de vista que vai moito máis alá, digamos, do que é normal, non? Eu creo que a mocidade está lendo cousas moi diversas, ademais, lóxicamente, de todo o que é a prescripción, que é algo necesario, que sucede en todos os sistemas educativos do mundo, non? É dicir, a escola tamén está para educar o gusto lector, para educar o gusto literario, para intentar conducir, para intentar explicar e ensinar, non? O noso gran reto é atraer a mocidade a lectura en galego fora da prescripción, non? É dicir, eu creo que ese é o gran reto que temos neste momento, e mesmo vencellalo ás novas tecnoloxías, porque as novas tecnoloxías hoxe por hoxe tamén son un dos vehículos de fomento da lectura, é dicir, hai moitísimos adolescentes que comparten libros polas redes sociais, que fan clubs de lectura polas redes sociais, e esa é unha realidade a que temos que estar atentos, non lle podemos dar a espalda, todo o contrario, temos que apoiar esa nova realidade porque non é nin mellor nin peor que a outra, é simplemente distinta, é unha forma distinta que teñen as novas xeracións de compartir as cousas que lles gusta, non? E me parece moi relevante, non? Eu creo que en galego temos oferta suficientemente atractiva, tanto Galaxia como nós, pois temos unha produción, por exemplo, de cómic moi importante, cada vez máis importante, non? Entón, eu creo que nese sentido, bueno, pois hai que apostar por atraer a lectura en galego. É certo que os índices de lectura en galego están moito máis por debaixo do que nos gustaría, pero ese é un problema que tamén ten que ver, digamos, coa propia situación da lingua e co que é o apoio á lingua galega nestes momentos, non? É dicir, que é outra das cuestións relevantes que está absolutamente abandonada desde ámbitos institucionais, non? Non hai un apoio real á lingua galega desde a administración pública, e iso é algo evidente e ao mesmo tempo é algo moi triste, non? É algo que fai que desde a iniciativa
privada, desde a iniciativa social, teñamos que estar constantemente facendo esas apostas de defensa da lingua e, sobre todo, de prestixio da lingua. Non se trata tanto de defensa, que a lingua se defende soa e sobreviviu moitísimos anos, máis de 1000 anos, sino, sobre todo, de prestixio da lingua, que é algo que aínda se necesita, non? E creo que desde o ámbito institucional hai moito que facer por aí. E iso tamén ten que ver coa creación, lógicamente, dun plan de lectura estratégico e sólido, non? Que poida crearse a través dunha serie de pasos e que teña ligazóns con moitos ámbitos da sociedade e que realmente involucre, implique e que sexa efectivo, non? Como decía Francisco Castro, non se trata de celebrar o 23 de abril, os plans de lectura fanse día a día ao longo de todo o ano, non? E é moi importante para a sociedade galega apoiar a lectura en galego, non? Manrique? Si eu respecto da lectura da mocidade non estou excesivamente preocupado porque creo que é importante ler, o que sexa, pero ler. Se ademais conseguimos que lean en galego, millor. E que se preocupen pola nosa cultura, obviamente, moito millor. Pero a lectura é unha maneira de compartir experiencias que outros viviron, de aprender de outra xente, e creo que iso é importante para calquera. Eu, para min, polo menos, considero fundamental, e creo que para calquera o debe de ser. Entón, que lean, sí, que lean, por Dios, o que queiran, pero que lean. Cun pouco de sorte, xa chegará, se o sabemos dirixir ben, xa chegarán a nosa literatura galega. Pero se non teñen afición pola lectura, non o vamos a conseguir nunca. Entón, que lean, por suposto. De todas maneiras, creo que sería interesante abrir un debate entre editores, autores e educadores para intentar ver cal é a razón pola que os rapaces que durante un tempo, como ben acabades de dicir vos, son obrigados, vamos a dicirlo así, a determinadas lecturas durante a súa etapa educativa e no instituto e demais, que cando escapan desa obligatoriedade resulta que se esquecen de nós, se esquecen da nosa lingua. Ao mellor é que hai algo que non estamos facendo ben ou que estamos conseguindo un rexeitamento, en vez de que amen a nosa lingua, estamos conseguindo que a rexeiten, e sería interesante averiguar por qué, cales son as razóns dese afastamento para intentar corrixilo, intentar mellorar esa situación, insisto, co apoio de todos, de editores, de autores, de educadores, de todas as persoas, incluso dos propios rapaces, todas as persoas implicadas nese proceso. Creo que sería interesante que se organizase ese debate. Pois xa que estamos nun debate, podes dar a vosa opinión sobre este respecto que apunta Manrique, sobre ese afastamento, como vedes? Bueno, creo que a clave a deu antes Fran Alonso. Hai que conseguir que todo o mundo en Galicia entenda que a lingua propia, porque hai que existir nesta obviedade, a lingua propia de Galicia é o galego. É unha obviedade, pero a grande parte da xente se lle esquece isto, non? Pois habrá que conseguir que a xente entenda que é unha lingua tan válida para calquera actividade, polo menos como castelán, non? As preguntas que fai Manrique son moi pertinentes, pero, dende logo, vamos, estou seguro de que nin editoriais, nin autoras e autores temos culpa do descrédito da lingua galega e da perda, por exemplo, de transmisión xeracional, non? Unha lingua ten futuro se hai transmisión xeracional. Se os pais e as nais ya transmiten con normalidade os seus fillos e fillas, se ya transmiten con normalidade, non como un exercicio de militancia, ni como un exercicio agónico de supervivencia. Os que vivimos en galego as 24 horas do día nunha cidade como Vigo, moitas veces estamos facendo un exercicio casi antinatural, seguimos aturando, casi que se nos observe como vechos raros, non tanto como hai unha década, pero sí que se nos sigue preguntando por que educamos os nosos fillos en lingua galega, cando a pregunta sería pertinente se decidísemos educalos en búlgaro ou decidísemos educalos en turco-chipriota, non? Pero se nos pregunta iso. Hai que conseguir que o mundo da empresa
por exemplo, co mundo da economía, vexa no galego unha lingua vehicular de comunicación. O certo é que a día de hoxe temos un partido político importantísimo como o Partido Popular que ten moita importancia en Galicia e no conxunto de España sumido no carro da persecución do español. É unha cousa inaudita que a día de hoxe teñamos que contraargumentar porque, bueno, cada un aquí ten as súas propias experiencias, non? Pero o pasado luns a min alguén que ocupa un posto de responsabilidade en Galicia, da igual a empresa, pero me decía eso, de que o castellano está perseguido en Galicia. Bueno, ao mellor hai anos botaría lume polos ollos e sufriría, non sei, unha explosión cerebral, ou se xa o levo con algo máis de calma, non? Entón, creo que temos un problema grave cando institucións nada sospeitosas de independentistas como o Consello da Cultura Galega ou a Real Academia Galega, todos os anos nos seus informes, valga a redundancia, informan de que perdemos falantes. Eu estou seguro de que o Presidente da Xunta non lle quita o sono, e debería saber que cada ano o Consello da Cultura Galega, que depende do Parlamento de Galicia, e a Real Academia Galega, que é unha entidade autónoma, pero que algo ten que dicir sobre a lingua, constatan empíricamente, mediante estudos científicos, que o máis grande que temos en Galicia, que é a lingua propia, porque non hai nada máis importante para definirnos como pobo e como colectividade que a lingua nosa, cada ano ten menos falantes. Durmen tranquilos, María Saber, que hai un 13%, que é unha barbaridade, de nenos menores de 15 anos que son incapaces de expresarse correctamente e de entender correctamente a súa lingua propia. Isto non lle quita o sono a quen lle debería quitar. Creo que o problema ten moito que ver con iso. Bueno, eu creo que teño moitas dúbidas con respecto a que, digamos, despois da escola se abandone a lectura en galego, non? Eu creo que hai unha parte lógica de estudantado que abandona a lectura, pero claro, hai que ter en conta que o 52% dos galegos son lectores, o resto non son lectores. E diga, entón, cando esa poboación que é lectora na escola por prescripción educativa sae da escola, pois deixa de ser lectora porque xa non era lectora, non? É dicir, esa porcentaxe que hai que atraer para a lectura. Con respecto ao galego, bueno, pois realmente temos unha situación moito máis difícil, non? Evidentemente, porque estamos nunha situación de inferioridade para competir no mercado, para competir nas librerías, para ofrecer traducións, é dicir, incluso por volume de publicacións, para sumarnos as novidades internacionais, e iso é unha realidade, non? Sin embargo, eu creo, teño o convencimento de que o tipo de libros que leen os rapaces, pois, lles vai axudar na súa formación lectora e no seu futuro, aínda que logo o tipo de libros que lean sexan distintos, non? É dicir, tamén estou seguro de que os rapaces que leen La Celestina e Lazarillo de Tosmes en lingua española, pois logo leen cousas moi distintas cando saen nas escolas e manteñen, digamos, a súa actitude lectora. E, por outra parte, hoxe as listas que se leen nos centros de ensino son listas abertas, son listas nas que habitualmente pois, teñen unha capacidade de elección moito maior da que había antes, non? E, por lo tanto, son lecturas moito máis axeitadas, son moito máis moldeadas ao perfil dos estudantes, non? Eu creo que se está facendo un labor importante, moi importante desde a asesoría de bibliotecas escolares. A asesoría de bibliotecas escolares está creando dinámicas moi importantes para afianzar esas prácticas lectoras nos rapaces e rapazas, non? É dicir, que logo cando saian da escola continúen a ser lectores. Claro, non todos continúan a ser lectores. É certo que hoxe hai unha oferta, digo oferta conscientemente porque hai moita xente que chama competencia, a mí non me gusta chamarlle competencia, de ocio moi grande, non? É dicir, non me gusta chamarlle competencia porque creo que as cosas son complementarias.
É dicir, hoxe podes ver cine na tua casa a todas horas coas plataformas audiovisuais e é moi fácil, por exemplo, podes estar cos videoxogos, e eu creo que todo é complementario, é dicir, non, unhas cousas non excluen outras, e a lectura ten que conformarse dentro deste novo modelo de ocio que temos hoxe en día, non? E o que pasa é que, claro, é dicir, evidentemente, pois a oferta é muitísimo maior, non? Nós mesmos pois, temos nas nosas prácticas de ocio un comportamento distinto do que tiñamos hai anos, non? É dicir, os adultos, refírome, non? E esa é a nova realidade. Dentro desta nova realidade é a pola que temos que navegar, temos que conquistar lectores e lectoras con outras premisas e con novas realidades que son as que nos marcan o día a día, non? Convenceronche, Manrique, as súas opinións a este respecto que propoñías? Sí, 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 por suposto que sí, estou absolutamente de acordo. Simplemente quería comentar un par de cousas respecto do que dixo Francisco Castro. Eu na miña anterior intervención non buscaba culpabilizar a ninguén, nin nada parecido. Ao contrario, o que me interesa non son as culpas. Quen teña a culpa dame igual. O que me interesa son as solucións e as correccións. Entón, para eso, creo que hai que ver cal é o problema, se é que existe ese problema, e ver a maneira de solucionalo, simplemente, por parte de uns e por parte de outros. Creo que aquí todos teñen que estar implicados e que a solución a este problema non vai vir individualmente dun único sector, senón que terá que compaxinarse o traballo entre todos. Respecto da política, eu fai xa bastante tempo, eu son así de cínico, se queredes, pero fai bastante tempo que perdín a confianza na clase política en xeral. Falo en termos moi xenéricos porque sei que hai absolutamente de todo, xente indesexable e xente amorosa e maravillosa, non? Pero como concepto global eu non teño confianza en que a política tal e como se está desenvolvendo nos últimos anos neste país nos vai a sacar de grandes problemas. Creo que é máis interesante que a propia sociedade se organice pola súa conta e prescinda dos políticos para desenvolverse a si mesma e para tratar de crecer donde os políticos non son capaces de facer o traballo que deberían estar facendo, non? Respecto da situación da lingua, efectivamente, sí creo que é unha situación grave. Creo que hai que cuidala bastante máis do que se está cuidando. E aquí sí que implico a todos os sectores, educación, editores, políticos, lectores, autores e a todo o mundo, non? Creo que todos estamos implicados nesta loita e que é absolutamente fundamental que empurremos por sacar a nosa lingua do lugar no que está. Eu creo que unha das iniciativas, eu creo sinceramente, que máis favorables á lingua fai uns anos foi a de aquel programa de televisión do Xabarín Club. Eso conseguiu que toda a mocidade de repente vise que o galego tamén servía para algo, ainda que solamente fose para entender a Xin-Chan ou para entender todas aquelas proxeccións que expoñían ou as cancións que cantaban os grupos de aquí, etc. Creo que fixo un traballo absolutamente maravilloso. Ahora hai xente que reclama, hai unha certa corrente que está reclamando o retorno do Xabarín. Creo que sería unha boa iniciativa, desde logo non sería a única, e sería un primeiro paso, non? E iso, calquera outra iniciativa que se nos poida ocurrir. Pero o que teño claro é que se temos un problema, pois temos que solucionalo, temos que buscar a maneira de corrixilo para que as cousas saian adiante. Temos que deixalo aquí. Xa pasou a hora de debate. Agradecer aos tres invitados de hoxe, a Francisco Castro, a Fran Alonso e a Manrique Fernández a súa presencia. Tamén desexarlle aos tres felices festas. Igualmente. Grazas a todos e tamén despedimos os Vigo Debate por este 2020, así que bo Nadal a todos e feliz 2021.